Investigado un veciño de Boiro por un incendio producido o pasado 18 de febreiro. O lume foi provocado debido a queima realizadas sen as medidas de seguridade correctas. Un veciño de Boiro está sendo investigado por un pequeno incendio que afectou a 600 metros cadrados de superficie elaborada o pasado 18 de febreiro. Segundo indica a Xunta, as entes do Grupo de Investigación de Incendios da Policía Autonómica, en colaboración con efectivos da Unidade de Investigación de Incendios Forestais e asentes ambientais esclareceron que o lume producido foi provocado por unha persoa que contaba con autorización para realizar a queima, pero que afixo sen as pertinentes medidas de seguridade. A Policía Autonómica remitiu as dilixencias ao surgado de instrucción en funcións de Garda de Ribeira. Trataríase de terceira persoa investigada como presunta autora dun incendio forestal na actual campaña en Galicia.